As festas da Peregrina, o Son da Serea e o Serán de Tralla. Eses son as tres grandes propostas do local de música de Pontevedra para este verán. Tres citas que buscan dar a coñecer aos grupos da cidade. Facer fincapé no esforzo por parte das persoas que formamos a equipa do local de música en facer posible a profesionalización dos grupos musicais que ensaian con nós, xa sexa por medio das distintas actividades que levamos a cabo ao longo de todo o ano, ou ben por medio de outros colectivos e proxectos que desenrolan proxectos paralelos nas propias instalacións do local de música. Ademais das peregrinas, onde actuará o grupo Fondo Norte e o Son da Serea, que se celebrará o 29 e 30 de xullo, con grupos como Liberdade al Kraken, Cubo Metálico ou Jacobo Sainz, a primeira cita deste ano e o Serán de Tralla. O evento, que se levará a cabo este sábado no skatepark de Mollabao, pretende unificar o deporte e a música. Nel estarán grupos como Daquela, Deliria Drama ou Proceso Norte. Por outra banda, e como novidade este ano, o local de música estrea logo e páxina web. Este novo logo eu creo que representa, vos poder ver tamén, pois, a electricidade que ao final corre polas veas das músicas e dos músicos de Pontevedra, con potencia, con cores que son pois moi chamativas, que non deixan diferente a ninguén, non busca ser distinto, busca ser revolucionario e chamar a atención. Unha página web multifuncional con diversos apartados e que ao final é unha carta de presentación á sociedade pontevedresa e á sociedade en xeral das bandas de Pontevedra. Coa nova imaxe lista, coa páxina web localdemusica.gal dispoñible e cunha programación tan completa, agora soamente queda vivir o verán rodeados da mellor música feita en Pontevedra.